día máis ao canal a todos, amigos. E hoxe imos ata aquí, ata Orixe, onde nos esperan cos brazos abertos esta xente maravillosa que reside nesta casa para presentar esta obra dun home moi noso, da nosa xente do redor, e que ten un pincel moi especial. Acaba de escribir este primeiro libriño e vou chamar que veña, por favor, Paco Ascón, acompáñame aquí, porque... Boas tardes, Paco, estamos desexando falar desta obra que nos presentas. Bueno, a min ocurreseme que como ti és tan bo dibuixando fragas, bosques, ao mellor son dous camiños diferentes, tener o ser, que te parece? Sí, bueno, realmente son dous camiños diferentes, son dúas maneiras de afrontar a vida. A vida é un ratiño que estamos aquí neste universo, un chisco de tempo pequeniño, e unhos pois intentamos de aproveitar o tempo en ser felices, e outros, pois ese tempo dedícano máis que nada a enriquecerse de calquera das maneiras. Quero dicir, o mellor enriquecense culturalmente, pero eso sería bon. Xa. Pero a maioría deses que pertenecen ao tener, eu penso que se enriquecen pois de poder, enriquecense de diñeiro sin saber moi ben para qué, porque todos sabemos que chegado un momento a un nivel determinado para que se quere máis, non? Xa. O sea, para ser o único que podría ser o máis rico do cementerio, e tampouco penso que nadie deses que pertenecen a ese grupo de tener pensen en eso, simplemente, non? O que pasa é que é algo intrínseco no ser humano, ademais que se lle exige xa na propia educación ser máis que os demais. En comparación sempre, verdade? Sempre trepando, sempre poñendo puntos de comparativos e tal. Entón, os dous exemplos que veñen no libro pois son totalmente diferentes. Un preocúpase durante toda a vida de ser feliz e dese xeito facer felices aos demais, e o outro pois dedícase de enriquecerse a costa do que sea, e de quen sea. Moi actual. Sí. É de todos os tempos, supoño, pero vennos moi ben nestes momentos que estamos todos vivindo aquí, este momento tan delicado, e a vez esta crise de valores, así que supoño que haberá toda unha lección de valores que nos va a levar a ese ser que todos queremos ser, non? De alguma maneira. Sí, sí, efectivamente hai unha lección de valores, porque realmente a historia empeza sendo os dous exemplos, son os dous protagonistas, son dous nenos que en principio pues crecen no mismo lugar, vanse facendo maiores, estudian no mismo colegio. O que pasa é que chega un momento en que as súas vidas sepáranse para xuntarse de novo, pero con intereses económicos. Quero dicir, o digamos que o que se dedica toda a súa vida a ser feliz e tal, de alguma maneira ten que manter os seus fillos e traballa para o outro protagonista, que é o gran empresario, o que explota aos traballadores e tal. Entón, bueno, pois unhas leccións de moral sí que ten. Interesantísimas, por exemplo, para levar aos profesores de ética, de filosofía, por exemplo, nos colexios. Tan importante para falarlle aos nenos é que non teña que ser ao final da vida, cando nos decatemos de que non mereceu, de que non pagou a pena querer tanto, non? Claro, claro, claro. Ademais, agora deche no clavo, quero dicir que este libro non é para adultos, é para todo tipo de persoas. Tanto o poden aproveitar os adultos que estén en calquera das dúas situacións, como poden aproveitar, e sobre todo a min o que me gustaría é que o aproveitaran os nenos, porque os nenos dentro de nada, porque claro, xa dixen antes que o tempo que estamos en esta vida é un cachiño de tempo, entón dentro de nada se van ver na obriga de defenderse na vida e tal, e unha forma de defenderse é o ter, e outra forma de defenderse é ser.
Sí, estáse vendo tamén agora nos fogares, cando nos tivemos que meter todos, cando estamos teletraballando, cando os nenos teñen a clase virtual, cando verdadeiramente hai algo máis, ese humus do que ven a palabra humildade, non? Sí. Esa cousa que forma o ser, é cando se carece, non? Claro. Supoño que hai aquí unha defensa tamén da arte, querido pintor. Bueno, efectivamente, un dos... De baixo? Claro, un dos fillos do protagonista do ser, sí, pois quere ser artista. Ves, xa me dá un parco. Non quero desvelar máis este tipo de arte, pero sí, é lo que pretende é ser artista. Bueno. Cando os fillos, digamos que do tener, sí, pois eses solo pensan en ter unha carreira que lles coloque nunha situación social máis elevada, ter a posibilidade de ter moitos ingresos para poder facer un casoplón, claro, unha casa inmensa, ter o seu yate, soñan con cambiar de coche, poñer os coches de lujo máis impresionantes. Entón, bueno, pois aí esa diferenciación. E o outro, o fillo do ser, pois o que quere un deles é escribir e o outro quere dedicarse ao arte. Non desvelo que arte, pero quere dedicarse ao arte. Témolo que ler, con moito cariño, claro que sí, e ver esta pocholada de ser que vais a ir aí. É moi fácil de ler, é moi pequeniño, telo nas librerías. Aquí en Orixe podemos conseguilo, Paco? En Orixe podedes conseguilo, falamos con Avelino e de momento podedes conseguilo tamén na librería en Florentino Coevillas. Fantástico, pois estaremos... E próximamente tamén quizá no quiosco, que me dixo Armando Lastra, que no quiosco da calle, como se chama? Bedolla. Bedolla, Marcos. O quiosco da calle Bedolla tamén estará a partir da presentación. É dicir que estás no liceo, cando nos vemos no liceo para presentar isto? No liceo para presentar, que me van a presentar o gran Xavier Casares e máis o gran Avelino Jácome. E vai ser o día 8 ás 8:30. Moi ben. Ali, dadas as condicións polas que estamos pasando por culpa desta traxedia, evidentemente o espacio é limitado. Entonces é un salón de actos que tería capacidade en condicións normales para 100 e pico de personas, pero en este caso van ser limitadas a 50 personas. Vanse repartir na entrada unhos numeriños para que nunca coincidan xuntos ningún dos visitantes. Avelino, por favor, vénteme para cá. Que temos que decir con respecto a esta obra que ti a mellor xa aliches, supoño? Sí, alín 3 ou 4 veces. Moi ben, eso por cierto está moi ben. Pero, pois só vou a decir unha cousa. Que veñan ao liceo, que o diremos ali. Moi ben. Esta obra vai a marcar, o digo sin ninguna fachenda, un antes e un despois, porque estamos falando dun pintor, de un filósofo e dun poeta que nun libriño, porque non son moitas páxinas, é fácil de ler, nun libriño nos mostra todo o que é a vida. Todo o que é a vida, se o saben ler, ou se o sabemos ler os lectores, entre líneas. Porque aparte do que aparece escrito, pois hai chicha polo medio. Ben, así co sinxelo volve ser o grande. Mira esta postura deste home tan feliz. O sinxelo sempre é difícil. O sinxelo sempre é difícil. Sí, de verdade. Así que vamos a ser todos, vamos a ser moi felices e vamos a presentar moi felices no liceo. Xa non queda nada. Pois perfecto, ali estaremos. Moi ben. Venga, de cá sempre. Noraboa.